estamos e chamamos a Praia dos Raposiños. E ven sendo o noso banco máis productivo. Nós estamos na zona norte, en concreto a Ría de Arosa, pertenecemos á provincia da Coruña. O que vemos de frente é Pontevedra. En concreto a nosa ría é moi característica por as corrientes que entran polo sur da ría e salen polo norte. Camponesa, fina, berberecho, babosa. Iso establecese en topes de capturas por temporada, os días, según resulten os muestreos a cantidad de marisco de talla comercial que teñas dun ou do outro, en función tamén dos precios, extraes máis cantidad dun ou do outro. Esta son unha fartura de 130 e tantos ou 140, 50. Podemos traballar. 15 kilos. 15 de roquer. De fina había 2 e de babosa 1. Nos repuntes de furtivismo aquí veñen no verán. E no verán veñen pois, por furtivismo ocasional, se lle pode chamar moitas veces, porque os turistas que veñen de outras zonas e demais que se crean pois, que o mar é de todos e, polo tanto, pois, eles poden acceder a recoller todo tipo de bivalvos que lles veñen á mano. Outro problema generalizado que é común a todos é o furtivismo, sobre todo en datas de verano. El furtivismo é algo que nos fai moito daño. Bueno, isto non é da mellor tampouco. A mellor cando lle teamos volta a esta rede, que esta se solucionamos a mellor xa que xa. A nosa contaminación, nós aí somos moi radicales en ese sentido. Nos cada punto de contaminación que hai, ou ben se damos solución ou polo tanto nos podemos aí denunciar. Neste caso, nos tratamos directamente co noso concello para evitar calquer tipo de punto de vertido, porque estamos en un momento bastante bo no que se refiere a calidad das aguas, por lo menos aquí na nosa zona a hora de verter, e esperamos pues, que na medida posible pues, os puntos que ainda hai en alguna zona se corten xa pues, coas novas obras que se están facendo. Cando cae a folla que está nos montes e tal, arrastra hasta o mar. O ano pasado foi moi grave por culpa dos incendios. Ahora hai incendios tan grande que hubo, despois eso arrastrou toda a ceniza e todos os lodos para as playas. Nós en concreto nesta playa botamos meses quitando lodo. Moitas mulleres, pero nesta cofradía en concreto a pé hai moitos homes, que é o raro, porque noutras o 95, por non dicir o 99% son mulleres, e na nosa podemos estar un 50% ou un 60-40, como moito. Hai que recordar que hai 7 plans de explotación en libre marisqueo aprobados este ano. Un deles é o da Pobra do Caramiñal, e o da Pobra do Caramiñal é o único plan de explotación que non é restrictivo a poder desarrollar a actividade outros profesionales de outras zonas. Hai igual consumo ou máis, pero que se estén introducindo especies de outros países. A nós, se podemos presumir de algo de calidad, o noso marisco ten calidad. As nosas aguas en Galicia, as nosas rías son privilegiadas. Non se consigue a calidad do noso marisco en ningún lado.